Así soaban as campás deste volante do Entroido Ribeirao, que se achegou ata a gardería de Chantada. Pero non viña só, xa que estaba ben acompañado por outro máis cativo, o que nos indica que o relevo xeracional está asegurado. Os nenos da gardería recibíronos ataviados para a ocasión con campás no cinto, unha boa experiencia da que, quen sabe, se sairán no futuro moitos máis volantes para participar no Entroido Ribeirao.